E máis que nada non é só o material en sí, é a sensación de que xa che entraron no local e quedas un pouco a ver que vai pasar ahora daqui para diante, non? Porque ás veces, por moi ben que cerres, sempre hai nos especialistas para isto de entrar no local. O parecer o roubo producíase xa a pasada semana, aínda que non foi ata o venres cando notaron a falla do material que estaba almacenado no local de ensaio, que a Escola de Música ten alugado en Rinlo. Pois decatámoslo o venres pasado, cando íbamos ali a descargar o camión, que habíamos tido un concerto días antes, e había instrumentos no camión que íbamos a descargar no local. Entonces foi cando un dos que baixou do camión xa empezou a notar que ali había pasado algo. Ao puñerse a mirar, vimos que habían forzado un portal por a parte de atrás do local e además unha porta destas contraincendios que se poñen agora, que son de chapa, de cincada. Habían forzado o marco. Con eso entraron, unha vez mirando vimos que habían levado unha serie de material, de equipo de sonido, uns bafles, un incluso era do Concello de Rianxo, e diverso material de percusión, sobre todo. Afectados aínda polo suceso, os membros da banda da Escola de Música de Rianxo veránse agora na obriga de ter que reemprazar todo ese material roubado. O seu valor no mercado podería roldar os 4.000 euros. Un material que ao final hai que repoñer, o sea, para dar un concierto hai que dispoñer dese material. Un equipo de música, pois, para un pode servir, pero os equipos de percusión, salvo que sea percusionista... A Garda Civil xa iniciou unha investigación co fin de dar co autor ou autores dos feitos. Mentres tanto, dende a entidade fan unha chamada á colaboración cidadá para tratar de recadar calquera tipo de información relacionada co roubo, que puidera axudar tamén na investigación. Estes deberon entrar por atrás, por o paseo, non por a parte da diante da calle, entraron por o paseo seguro. Entón, se viron algo raro por ali, algún coche ali, que normalmente ali non pode haber coches. Dende a banda da Escola de Música de Rianxo móstranse confiados en poder recuperar todo o material roubado, de difícil introducción no mercado de segunda man.